Neste vídeo vou comentar como se traballa con ficheiros de R Markdown. Un ficheiro de R Markdown é tamén un ficheiro de texto como os ficheiros de código de R, pero teñen a particularidade de que se poden combinar comentarios de texto con código de R e sacar a partir de aí informes tipo en PDF, tipo Word ou tipo HTML. Iniciar unha sesión a partir dun proxecto de RStudio. Aparece o que usei na última sesión de traballo. Entón, o objetivo é explicar o que é R Markdown. O que temos aquí é o ficheiro de código normal de R, como é corriente. É o típico ficheiro que se pode ver con calquer editor de texto, línea a línea, cada un dos comandos. É a forma máis antigua de traballar con R e tamén unha forma moi habitual e cómoda, pero en ocasións interésanos traballar relacionado con texto. Interésanos xa combinar distintas cosas. Por exemplo, supongamos que cada mes temos que realizar un informe modificando os datos, pero falando sobre as mesmas cousas. Entón, interesaríanos ter unha plantilla que nos fixese os cálculos cada mes con datos novos e nos íamos actualizando os comentarios en función do que se vise. Iso é o que se pode conseguir con R Markdown. Entón, o seu nome que indica? Indica, por un lado, que vai ser ficheiros con comandos de R, pero ao mesmo tempo vai ter o que se chama Markdown, un linguaxe de marcas, de etiquetas que axudan a formatear o texto para que sean algo máis que texto simple. Non é complexo, ten moi poucas posibilidades, pero polo menos pode salir algo razonable. Como se abre un ficheiro de R Markdown? Na opción para abrir novos ficheiros aparece aquí. Isto non é obrigatorio facelo. Solicito. Aquí produce un ficheiro primeiro, o de exemplo de R Markdown. Coloca inicialmente algúns parámetros, o título que lle puxe, o autor, a data en que se fabrica e o que indica que me vai producir un ficheiro HTML. Iso pode se cambiar aquí. Entón, neste exemplo se ve isto é o que denominan un chunk. É código. Entre estes símbolos incluíse o código. A máis aquí indica que vai ser código de R. Este é un nome que lle asigna este chunk. Realmente non é necesario poñelo. Estos son distintos parámetros. Aquí hai outro parámetro que se usa bastante. Eco indica que non queremos que nos apareza ese código no texto. Entón, isto é o que vai executar. Estos son os comentarios que aparecen. Este é un título 2. Aquí hai outro que podemos aumentar ou reducir, un título de menor nivel. Este é o texto. Isto é unha línea. Para incluir un salto de línea hai que deixar un salto de línea no ficheiro que se produza, hai que deixar unha línea en blanco en R Markdown. Despois, isto vai ser unha palabra en negriña. Isto vai salir como unha ligazón de internet. Entón, aquí se estamos incluindo distintos tipos de formatos. Como vemos o resultado? En Meet. Esta é a primeira vez que intentades executar, vos preguntarse de instalar esos paquetes porque os necesita. Realmente Knitr é un paquete bastante importante de R na actualidade que permite formatear este tipo de ficheiros.
podedes sacar nestes tres formatos e eu digo que eu quero en HTML. Hai que poñer un nome e guardalo rematando en RMD, por exemplo prova.rmd, para que RStudio acepte que estamos traballando con ficheiro deste tipo. Este é o resultado. O texto, este é o primeiro que executa, que non se ve por este parámetro. Ese é un título de segundo nivel, un pouco máis abaixo está un título algo máis pequeno, terceiro nivel, textos, ligazón, palabra en negriña. Este de aquí. Co cal estou producindo un texto preparado, un texto con un formato simple, dunha forma cómoda. Despois executame un summary e executame un plot. Un summary aparece no resultado e aparece no plot. Normalmente o formato HTML é moi cómodo para ir elaborando o traballo, pero unha vez que se remata podemos pedilo que o saque en Word. Aquí está. Eso permitiríame copiar e pegar con máis facilidade ou modificarlo se o necesito. Esa é a filosofía do ficheiro RMarkdown. Agora vou facer un exemplo deste ficheiro manipulando os datos da EPA, facendo algúns cálculos e algún que outro gráfico. Entón, limpo este exemplo que me sirva como plantilla. Os parámetros que aparecen aquí arriba se os colocará a él. Entón, poño un título, un texto comentando o que vou facer, entón podo formatealo un pouco. Isto é cursiva. Isto é negriña. E isto vai combinar as dúas cousas. Xa podo executando. En principio non ten ningún código de R, polo tanto só se vai ver un texto formateado. Vale, vou introducir código. Teño que poñer un chungo. Isto pode facer para non ter un símbolo de acento, pero hai un atallo. Se premedes estas tres teclas xuntas, insírese un deses códigos. Se non, simplemente copiando e pegando. Calquera das opcións vale.
aí é onde irei poñendo o código que necesito. Entón, o primeiro, ler os datos. Como xa sei, porque xa averiguei antes, que os datos que teño están nun ficheiro CSV separado por tabuladores. Bueno, esto también estaba en la chuleta, pero como soy de memoria, y aquí usa como decimal o punto. ¿Cómo se ejecuta? Pues puedes ejecutar aquí. Así puedes ir ejecutando poco a poco a ver si funciona, porque para que produza o HTML o Word ten que funcionar, ten que estar o código perfecto, sin ningún fallo. E ahora aquí xa me apareceu os datos leídos. Se eu vou executar o me ler os datos e aparece un summary aquí abaixo. Ben, tamén se pode executar e estou executando a partir de aquí. Pero tamén hai unha abreviatura. Control máis Enter e executa o código. Poñedes nunha línea, dades a Control Enter e tenes o resultado. Ben, seguimos avanzando na produción de un código. Agora, por exemplo, unha gráfica, un histograma. Ten que ser unha variable continua. Probaré con esta. Ben, vou progresando no informe. Vale, suponemos que considero que esto es suficiente. Pruebo a ver si funciona. Tarda tanto porque cada vez que o executo volvo a cargar os datos. Outra cosa máis, cada vez que premedes en I é como se traballase nun R distinto, abre unha sesión nova. Entón non nos sirve para nada o que teñades aquí en memoria, porque a partir desde cero. Yo con esto porque a veces da lugar a erros. Bueno, se saleu, saímos aquí arriba. Isto é o que conseguí. Un summary e un histograma.
Ben, podo facer algunhas cousas máis. Por exemplo, en panlista. Bueno, con isto pode ser suficiente. Ben, imaginade tempo isto para probar que limpades que ver se está ben o código. Este símbolo significa que vai a executar todo o código que está antes que este chumbo. Finalmente executo tamén este. Vale, dame o primeiro fallo que aparece cando se calcula a media. Cando calculades un vector, a media dun vector, en ese vector hai NAs, elementos que faltan, o resultado sempre é un NA, a non ser que usedes este parámetro. NA.rm, remover NAs. True. E por suposto non cometer fallos, que falta unha coma. Ben, considero que isto é suficiente. E saco un resultado. Incluso, para que non me saque o código, podo poñer un parámetro media, mediana. Vale, isto fixeno para o segundo trimestre de 2020. Vou facer o mesmo para o primeiro trimestre. Antes de a prova, vou chamar prova T1. Vale, como iso se de memoria, sei que o primeiro trimestre que se chama así. Por suposto, tamén teño que modificar este texto. Nun informe serio, pois habría que mirar os resultados e ir modificando paso a paso, pero con isto xa teño estes dos resultados. Vale, collo a proba T1 e paso a Word. E collo bueno, isto pasa cando
RStudio interpreta o tipo de texto. Está interpretando como si fuese de Windows, pero es estándar. Entonces, bueno, en ese caso, estándar é o UTF-8. Xa me van a aparecer os acentos. Recordadlo para cando teñades este problema con o abrir ficheiros. Ben, volvo a executar. Creo que xa estaba para Word. No, ahora vai estar para Word. Con eso teño dos ficheiros feitos a partir do segundo trimestre e a partir do primeiro. Ben, con isto acaba o vídeo desta sesión de traballo. Xa está guardado, porque cada vez que aplicades o NIP guardase o ficheiro de Remarkdown. Por lo tanto, rematamos aquí, guardamos. Cando pechamos, pregúntanos sempre se guardamos isto. Que é isto? Punto .rdata. Punto .rdata é o que ten en memoria, o que vai volver a ler cada vez que abramos desde dentro deste escritorio. Se digo que o verde, cando abra no futuro, ben, non me aparecerán as gráficas, pero se me vai aparecer o que teño en memoria e máis os ficheiros de código.